Hola, somos Antía y Alberto y volvemos un día más a sección No se estresen. Como 23 de setembro foi o Día Internacional contra a Trata con Fins de Explotación Sexual a Mulleres, Nenas e Nenos, decidimos que esta semana íbamos a falar deste tema. A miúdo, cando nos levantamos, despertamos con noticias como esta. Ou como esta outra. Non son nada raro, non? Pero, quen son estas mulleres? E que fan aquí? Evidentemente, como xa supoñaredes, son vítimas de trata e de explotación sexual. E a trata de seres humanos? Pois moi fácil. No protocolo de Palermo, no ano 2000, defínese a trata de seres humanos como a opción de captar, transportar ou recibir persoas. Como se fai eso? Pois recorrendo ás ameazas ou incluso o uso da forza ou calquer tipo de coaccións para poder obter o consentimento dunha persoa para poder explotálo. Por que falamos de mulleres e nenas? Segundo a Organización Internacional do Traballo, que estimase así que cada ano 2,5 millóns de persoas son vítimas de trata, das cales un 54% son trata con fins de explotación sexual. Deste 54%, estímase que en cifras o 80-90% son mulleres e nenas, o que é un claro ejemplo de violencia de género. Por eso falamos exclusivamente de mulleres e de nenas. Claro, pero tampouco será para tanto. Home, contando con que é o terceiro negocio máis lucrativo do mundo, xusto despois de armas e drogas, pois sí, é para tanto, sí. De feito, os tipos de explotación sexual con carácter comercial son a prostitución, o porno, os espectáculos de carácter sexual e o turismo sexual. Xa sei que todo o mundo pensa que o turismo sexual é algo que non se dá en Europa, un continente avanzado, pero sí, desde a legalización da prostitución, tanto en Holanda como máis recentemente en Alemania, houve un repunte de turismo sexual. O que non quere dicir que se finalizara ca trata. De feito, en Alemania, sábese que entraron mogollón de mulleres polas fronteiras do oeste. E como un vídeo non sería noso se non tuvese datos, e íbamos vos lanzar unhos datos que realizou dun informe que realizou o Instituto Canario de Igualdade en 2015 sobre trata con fines de explotación sexual. Este instituto estima que o 98% da trata con fines de explotación sexual son mulleres e nenas. Antes dixéramos que eran entre 80 e 90, pero este instituto considera que son un 98%. Ademais, tamén estima que sobre 100.000 mulleres e nenas entran cada ano nas fronteiras da Unión Europea como víctimas de trata con fins de explotación sexual. E en España, a idade media das víctimas con fins de explotación sexual está entre os 18 e 25 anos e, sobre todo, proveñen de Latinoamérica, dos países do oeste e de algúns países de África. Para finalizar, ven a pregunta estrella. Por que credes que hai trata con fins de explotación sexual? É algo moi evidente. Se hai demanda, hai trata. Se non houbera demandantes que queren prostitución, non existiría trata con fins de explotación sexual. Por lo tanto, se somos quenes de fomentar a igualdade e a erradicación da prostitución, deixará de fomentarse a trata con fins de explotación sexual. Esperamos que vos gustase deste vídeo. Se tedes alguna pregunta, deixade nos comentarios e dadelle a like e suscribidevos se vos gusta que facemos.